O orzamento chega no mes de xuño, entón dixosenos que, bueno, sí, que chegaba tarde, pero que sí que era máis realista. Tan realista que xa vimos que veñen 16.000 euros, 8.000 euros que se aproban ese mesmo día un recoñecemento por outra parte. Ou tan realista como que falamos de 5.489.000 euros en total, dos cales 1 millón xa levan as concesionarias, ou seja, electricidade, auga, alumeado público, Sogama, e aí xa estamos falando d'1 millón de euros. Non chegan 2,5 millóns de euros, porque este ano sube o capítulo de personal casi 400.000 euros, sin haber novos servicios e sin haber novo personal. Entón, isto quere dicir que afloraron, que non se estaba facendo unha contabilidade como é debido no caso, porque non hai outra explicación. Isto é o que pensa o edil da candidatura popular por Chantada sobre os orzamentos aprobados a pasada semana coa maioría absoluta do goberno local e co voto en contra deste grupo, así como a do PSOE e coa abstención do PP. Entón, estamos no 51% de gasto en personal, que significa que xa non chegan os impostos directos, ou seja, os recursos propios do Concello para financiar o propio gasto en personal. Entón, aquí empezamos a ter un problema. Se xa non o tiñamos. E a parte, bueno, compre recordar que cando o señor Varela estaba na oposición criticaba non sei se era daquelas un 38 ou un 42% de gasto en personal, estamos no 51 e subindo. Conclusión, 1 millón de euros para concesionarias, 2,5 millóns que non van chegar para personal. Entón xa estamos en 3,5 millóns. Despois, máis de 1 millón de euros para pago da débeda pública en 2017. Entón xa estamos en 4,5 millóns. Do que nos queda, que é menos de 1 millón de euros, hai que pagar desde as fotocopias que teñen que facer nos servicios sociais, hasta o arreglo dunha pista, hasta o desbroce dunha pista, hasta a subvención a unha asociación. Entón, que queda? Non queda nada. Entón, temos uns orzamentos que son uns orzamentos que non axudan a contribuir a que isto que colla outra dinámica, non? O capítulo de investimentos é de 308.000 euros, algo que cualifican de claramente insuficiente. Resulta que no ano anterior, en 2016, orzamentáronse 600 e pico mil, deixáronse 200 e pico mil euros sin orzamentar que a necesidade que hai de arreglar infraestructuras, porque, bueno, só hai que ir por algún lado como están as pistas e como está todo, que chega a erva a media das cunetas ou a media da carretera, etc. Entón, nesa situación, deixamos, gran parte do que deixamos sin executar foron 200 e pico mil euros de inversións. Agora só teremos 300.000, pero que 300.000 euros de inversións para un concello como Chantada estamos situándonos no nivel que tiñan Taboada ou Carballedo no ano 2011, ou seja, nos peores anos da crise para os concellos en canto a recaudación e ingresos, con concellos que teñen 5.000 habitantes menos. Entón, é o que dicía antes, isto non é dicir que haxa fallos, que sexa unha xestión discutible, non, isto é empíricamente un desastre. O que non queira cheirar o que hai neste momento é que ou é cómplice, eso non hai outra explicación, é que creo que é claro para todo o mundo o que está pasando aquí, é unha xestión desastrosa.